Unha vez que está feita, o primeiro que ten que se carga. Porque agora eu esta o la collo, meto no forno e salen 50.000 pedazos. O máis difícil de todo é centrar o barro no medio. É o máis difícil de aprender. Pois sabe que darlle co pé á roda é o único que cambiou. E agora son de corriente non lle tens que dar, pero no resto que é a forma de facer a olea. Se as facer feitas á mão, igual todas non son.